llegamos a la universidad muy ilusionados con ter esta nova oportunidade de salir á rúa para mostrar o que se fai nos laboratorios e o que fan as nosas investigadoras e investigadores. Pensamos que este século XXI é cousa de reescribir ou escribir as mulleres. Eu quería, ante todo, agradecer moitísimo a axuda que recibimos da Deputación de Pontevedra para poder facer realidade esta feira. Tamén a FECIT, que é o Ministerio de Ciencia e Tecnoloxía, para poder levar a cabo este tipo de accións tan importantes, porque o que fan é espertar vocacións, son unha oportunidade lúdica de que a rapazada, a través de xogos, de experimentos, de unha experiencia directa, poidan coñecer o que se fai na Universidade de Vigo. Facer conscientes a cidadanía do valor da ciencia pareceme que é unha gran idea, unha señal idea. Agradecer o seu apoio á Diputación para todas as actividades que estamos levando a cabo, moi especialmente para as que teñen que ver co tema da igualdade. Se non camiñamos pola liña da igualdade, estamos a perder moitísimo como sociedade, dende logo como universidade tamén. O reitor e eu falamos moi a menudo, non? Xunto a Águeda, a responsable da área de igualdade da Universidade de Vigo, non? Temos un problema moi serio. Na elección das nenas e das mozas nas carreiras STEM, nas carreiras vinculadas a todo o que ten que ver coa tecnoloxía, coa ciencia, coa innovación. Elas non só poden ser científicas, poden ser as mellores científicas. E datos e referencias de grandes mulleres na ciencia, sin dúbida, as hai, non?